Diríxete a Aplicativos, Ofimática, LibreOffice Impress. Escolle un modelo do teu agrado e fai clic en Abrir. No panel lateral poderás escoller o tipo de diapositiva que precisas. Se precisas engadir máis diapositivas podes facer clic dereito na zona da esquerda e facer clic en Nova diapositiva. Escolle o seu deseño. Para guardar a túa presentación iremos a Ficheiro, Guardar como. Na fiestra de navegación seleccionamos Escritorio. Facemos clic na icona do cartafol co símbolo máis para crear un novo catafol no escritorio. Fíxate no vídeo para ver o nome que podes usar para o cartafol. Fai clic en crear canto teñas un nome escrito. Agora ponlle nome ao arquivo tal e como ves no vídeo. Cando o teñas escrito fai clic no botón Guardar da dereita. Para escribir un texto só tes que facer clic enriba del. Podes engadir unha imaxe se escolles un modelo de diapositiva que o permita. Logo fai clic na icona da imaxe. Na fiestra de navegación busca a imaxe no teu ordenador. A miña está en descargas. Tamén podes engadir un arquivo de son ou de vídeo. No panel lateral atoparás moitas opcións como por exemplo para cambiar o tipo de fonte. Tamén a cor da fonte, o tamaño ou o tipo de aliñamento. Podes mover os textos facendo clic sen soltar na liña de puntos que ves no vídeo. Engade tantas diapositivas como precises para defender os teus argumentos. Se seleccionas o texto e fas clic no botón de listas poderás poñer puntos para que queden mellor. Non esquezas atribuír os dereitos das imaxes, sons ou vídeos que poidas descargar. Tamén podes ir guardando os cambios na icona do disquete. Para ver como queda a túa presentación, vaite a presentación de diapositivas, arrancar desde a primeira diapositiva. Podes moverte usando as frechas do teu teclado, para saír só tes que pulsar a tecla de escape.